Asistimos en Lugo a unha exhibición da arte tradicional de despezamento dun atún vermello de 170 kilos. Unha cerimonia que na cultura xaponesa está cargada de simbolismo e que require un traballo manual experto, neste caso a cargo do chef dun restaurante asiático. Neste restaurante de Lugo, os amantes da cociña asiática tiveron unha experiencia excepcional. Asistiron ao despezamento e degustación dun atún vermello de 170 kilos. A técnica de corte manual do atún é coñecida como ronqueo, polo son que fai o coitelo cando pasa polo espiñazo. Un despece de un atún de 170 kilos pode rondar hasta 600 kilos. O tamaño normal son entre 200 e 300 kilos. Foi un evento que non é moi casual en Lugo. O peixe é descabezado e sepáranse os lombos e as partes nobres máis aprezadas, como a ventrecha e o morro. O atún aproveitase ao máximo os músculos e as vísceras ata a pel. Cada parte da peza de atún vermello ten diferentes texturas e infiltracións de graxa, acaídas para as diferentes elaboracións de sushi. Clientes e creadores de contidos culinarios puideron degustar 4 pratos elaborados con esta peza de atún. Sashimi, se pode facer tataki, tartar, nigiris, gunkan e moitos máis platos. É tendencia a comida xaponesa. Vemos que cada vez gusta máis. No restaurante ofrecen máis de 200 celebracións de cociña asiática, unha experiencia gastronómica que é tendencia e que inclúe a preparación dos pratos avistados comensais.